A formación marítimo pesqueira da nosa comunidade vai recibir o maior importe da última década, con preto de 10 millóns de euros. Hoxe, a conselleira do Mar visitou as instalacións da Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ribeira coincidindo co inicio das clases. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, puxo hoxe de relevo a aposta do goberno galego pola formación marítimo pesqueira coa finalidade de acadar a remuda xeracional do sector, unha aposta que se materializa, segundo explicou, en diferentes eidos como orzamentario. Neste sentido, sinalou que este ano as contías asignadas á formación no orzamento da Consellería do Mar medraron máis dun 4% con 9,7 millóns de euros, o que supón a maior cifra da última década. Outro dos aspectos desta aposta que expuxo a titular de Mar é o da defensa que realiza Galicia ante a Unión Europea de medidas que fagan atractiva a actividade como a mellora da habitabilidade dos buques. Unha cuestión explicou que a Comunidade Autónoma Galega solicita que se teña en conta no futuro Fondo Europeo Marítimo e de Pesca. Este ano era importante vir aquí, unha para comprobar que se cumplen todas as medidas de seguridade para o COVID, e outra para agradecerlle tamén a todo o equipo docente o inmenso traballo que estuveron a facer durante todo o verán para adaptar a escola a que se poidan dar as clases, pero se poidan dar as clases cumprindo todos os protocolos que nos establecen as autoridades sanitarias. A verdade é que é unha escola a que eu felicito a todo o equipo directivo porque nos últimos anos se ten adaptado, temos pois, modernizado esta escola. É unha escola a que máis medran alumnos este ano das cuatro que temos é a Escola Náutico Pesqueira de Ribeira. Creo que o compromiso da Consellería do Mar ten que ser sempre en motivar a xente a que veña a formación náutico pesqueira. Entendemos que un paso importante para o relevo xeneracional é que os xóvenes encontren nesta actividade unha actividade atractiva. E para iso o máis importante é ter as nosas escolas o mellor dotadas posibles, ca mellor posibilidade de formación tamén para os nosos alumnos. Así o destacou durante as visitas que realizou hoxe a Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ribeira e ao Instituto Galego de Formación en Acuicultura, dous dos centros que dependen da Consellería do Mar. Alí fixo fincapé en que para asegurar o futuro é importante adecuar a formación ás súas necesidades e adaptala ao que impón a actualidade, marcada polo coronavirus, e que tamén fai este inicio de curso diferente. Nesta liña agradeceu aos equipos docentes dos centros o gran traballo realizado durante todo o verán para adaptar as escolas e dar cumprimento a todos os protocolos que establecen as autoridades sanitarias. O primeiro gran paso que tivemos que dar foi, en primer lugar, facer unha distribución correcta do centro para que haixa unha circulación donde pois, haixan unhas entradas e unhas saídas por distintos lugares de maneira que non afecte o normal funcionamento do centro e non haixa, digamos, concurrencia de ninguna forma entre alumnos. Entón, o primeiro foi elaborar un protocolo, adaptalo ao centro. Unha vez aprobado o protocolo, digamos, o protocolo foi aprobado pola dirección do centro e informado o claustro e o consello escolar. A partir de aí o que fixemos foi crear xuntanzas con todos os sectores implicados na comunidade educativa para que cada sector saiba perfectamente cales son as súas funcións no desenvolvemento do protocolo. E de pouco vale ter un documento ben elaborado se ao final pois, non temos un compromiso de poder desenvolvelo e aplicalo correctamente. Unha vez aí, o seguinte paso foi facer unha comunicación interna, cal vai ser o fluxo de comunicación interna en todo o persoal da comunidade educativa e comunicación externa coas autoridades educativas, coas autoridades sanitarias. A Escola Náutico Pesqueira de Ribeira comezou a funcionar en maio de 1993. Ten como misión impartir ensinanzas marítimo-pesqueiras nas ramas de ponte e máquinas e fornece de man de obras a empresas do sector e a outras en terra. Dispón de aulas ordinarias e taller de artes e aparellos, seguridade, primeiros auxilios electrónica, ademais de soldadura e motores, entre outras. Para ter todo listo para o comezo de curso, como explicou a conselleira, mas o noso director, pois pensamos que temos todo listo xa. Para que os alumnos poidan vir a clase con todas as medidas COVID preparadas e listas para que non haxe ningún problema. Ademais, o centro tamén conta con laboratorio e biblioteca, simuladores de navegación, pesca ou comunicación, frío e máquinas e outros máis recentes como salón de actos e aula de pesca sustentable. A media de alumnado que se matricula na formación regrada deste centro por curso é dunhas 95 persoas, unha cifra que este curso se está a superar.